A todos os que temían que as novas estruturas provinciales do Partido Socialista de Galicia foran elementos de tensión, lles teño que dicir que o único que pasou é que multiplicamos a nosa forza por 4. E hai unha actual sintonía e coordinación que a verdad que nos fai ser moi optimistas sabendo que nos movemos en un escenario de extrema dificultad porque os marcos de reparto electoral son moi xustos, non? Obxectivos políticos claros que pasan, lóxicamente, por consolidar a realidade municipal existente en este país e por incrementar a diferencial que temos a día de hoxe. Faláballes algún día que manexamos datos demoscópicos de polo menos 3 grandes cidades galegas donde é claro o avance do Partido Socialista de Galicia na confianza dos electores cara ás municipales. En algúns sitios con distancias importantes donde se está vendo claramente que hai un giro e que hai un incremento moi sustantivo. Facemos tamén un análisis pormenorizado de todos aqueles partidos xudiciales donde se definen os diputados porque as circunstancias e os datos demoscópicos dan que o Partido Socialista se marque un obxectivo claro e concreto que é ganar a Diputación de Pontevedra e abordar a Diputación de Ourense. Que as tendencias son moi homogéneas nas grandes cidades por segmentos de población, non? E iso tamén se reflexa nas propias enquisas, non? Que donde dicíamos que hai unha caída lineal nas 3 grandes cidades, moito máis acusada, se é certo, no sur de Galicia, para o Partido Popular. E hai un crecemento moderado, non? Pero un crecemento tamén do Partido Socialista e unha relativa estabilidade, tirando á baixa, do Bloque Nacionalista. Falamos de que estamos a un ano das eleccións, un ano e pico, non? Son enquisas moi grandes, moi solventes. Non é que manteñamos estas 3 cidades. Eu lle podo dicir que a sensación que percibimos nós é que vamos a incrementar a presencia. Vamos a manteñer, por suposto, as grandes cidades, salvo que haya algo así moi raro, pero é que o noso objetivo non é manteñer as grandes cidades, por suposto que vamos a manteñer, é que nos vamos a por a Diputación de Pontevedra e por a Diputación de Ourense. Para pedirlle a Feijóo, a Rueda, que deixe de usar os medios do goberno para facer campaña. Se están facendo campaña na delegación do goberno galego en Ourense, se está facendo campaña cos medios de comunicación, cos coches, que tanto lle gusta falar a él, cos coches do goberno, se están facendo reunións en Ourense. Rueda está acudindo a reunións nos seus coches institucionales e están usando todos os medios do goberno. Por certo, debe ser para empatar co outro candidato que está usando a Diputación cos seus coches, cos seus teléfonos, cos seus medios de comunicación para facer a campaña. É dicir, o Partido Popular en Ourense está usando os mecanismos institucionales do goberno e da Diputación para desguazarse uns a outros, olvidando sistemáticamente da provincia. Provincia que ten o menor índice de inversión autonómica dos últimos 10 anos. Eu creo que temos que ser absolutamente respetuosos con medios de comunicación. Cando nos gusta e cando non nos gusta. Cando levas cerca de 20 anos lendo cousas que moitas veces cando as lees dices, pero isto non é verdad. E che dá ganas de salirte, pero non ten que saber que cando estás na vida pública, pois temos que asumir que temos costes e efectos colaterales, non? Eu creo que esa raya moi suave que separa, moi fina, que separa a liberdade de expresión do dereito á intimidade, en dúbida, cando haya a máis mínima dúbida, debe de primar a liberdade de expresión. Esa é a fortaleza dun modelo democrático. Que moitas veces non nos gusta. Claro que non nos gusta porque o vivimos en carne propia. Pero mal país, aquel no que non se poda escribir con unha certa normalidade é sempre que un argumento reforza unha opinión no medio de comunicación. Eu creo que a mí me parece moi sorprendente esa sentencia.